Eu sou Miriam Opazo e a miña función nesta 20 Mice foi facer a imaxe gráfica e a peciña promocional e máis participar na mesa redonda sobre o cine etnográfico e a perspectiva de xénero. O proceso de creación, en principio, cando falei con Ana o tema de facer a peza e a imaxe, faláramos de que xirara un pouco en torno a este filme de Xaqui Lorenzo, do Carro e o home, e claro, para min como ourensana foi a verdade que unha ilusión, e así foi, a partir dunhas imaxes que tiña a miña avoa guardadas nun caixón ali dos principios dos 80 na miña aldea ali en Ourense, na que ademais salía o carro en acción, pois foi un pouco recoller a reflexión final que fai Xaqui Lorenzo ao remate do filme de que a morte do carro non é como a morte do resto dos traballos do campo, senón que el queda en agarda de que o tempo vaya desfacendo ata desaparecer. Entón, foi un pouco recoller ese paso do tempo que se ve no carro como marcas reais que gardan eses flashes da memoria. A banda sonora é o meu amigo Andrés, tocando unha lata, unha tixola, e despois de fondo, en algunhas ocasións, o son do carro, e tamén un pouco iso, acompañando ese ritmo da peza. Está casi completamente en bruto, porque, tamén falando yo con Andrés, queríamos un pouco que soase como soa unha lata nun fiadeiro, non a como pode soar con todas as melloras dun estudo ou dunha postproducción moi elaborada. O mellor todo o que se di etnográfico ou que a xente percibe como etnográfico, moitas veces polo que é máis comercial, non como isto, sí que ten un pouco ese cheiro a rancio, digamos. Un pouco iso é o que ten a xente instalada na cabeza. Eu creo que por iso son tan necesarios espazos como a Mice, onde realmente se mostre que isto non é así, que se poden facer cousas completamente de actualidade, que sea cinema etnográfico. Cando empecé a carreira pensaba que iba a facer pintura, pero rematei facendo a rama de audiovisuais. Un pouco cando está un pouco perdido e novo, ou máis novo, barre un pouco para casa. Eu que ia facer? Pois facer unha película do Entroido, porque son de Xinzo, que lle vou facer? E un pouco así fun atopando, digamos, a miña linguaxe. Investigo un pouco o tema da autorreferencialidade, a autorrepresentación no cinema feito en Galicia. Ser muller hoxe, aínda que parecía que deixaba de ser tan difícil, estamos vendo que efectivamente é difícil, tanto se és cineasta, como se és costureira, como se és médico, como se és profesor, como se és o que sexas. Ser muller, efectivamente, é difícil. No cinema en concreto, ser muller e ademais ser nova, que o falábamos agora na mesa, implica asumir uns roles de eres a nena, de non te toman en serio, de sorpréndelles que de repente saques un produto, digamos, final, que efectivamente é unha cousa, pois, efectivamente, seria, pero, como dicían as compañeras de Illa Bufarda, hai que aproveitar esas fendas e tirar con iso que é o que temos.